actividades físicas, eu fico na casa. Imos aló! Na sesión de hoxe, imos a traballar diversas habilidades motrices a través de xogos en parella. Para o primeiro xogo de hoxe, imos a precisar dous paus. Poden ser de vasoira, de fregona, de mopa, de calquera obxecto de limpeza que teñades pola casa. O xogo trata do seguinte: colocarémonos unha mirando cara a outra. Poñemos de pé a vasoira e o que temos que intentar é agarrar a vasoira da outra cambiando a posición antes de que esta remate no chan. Intentámoslo. Comezaremos cas vasoiras bastante preto, de acordo? E para dificultar un pouquiño o xogo, iremos afastándoas pouco a pouco. Comecemos. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Afastamos. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Afastamos. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Afastamos. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Intentadlo. Para o segundo xogo de hoxe, propóñovos que xoguemos ao hóquei, pero neste caso aproveitando as vasoiras da primeira actividade. A parte das vasoiras, precisaremos unha tapa ou tapón un pouquiño grande e que delimitedes con algún obxecto que teñades na casa as porterías. Comezamos. Neste caso, a vasoira será o noso stick. O que pasa é que non a podemos agarrar como normalmente facemos no cole cando traballamos con este material. Podemos agarrar como se fose para impulsar o disco cara adiante ou senón agarrar a vasoira e impulsaríamos o disco lateralmente. O terceiro xogo que vos propoño hoxe é lanzamento de rolo de papel higiénico. O que deberemos facer é colocar unha especie de obstáculo simulando unha rede, vale? Podemos empregar botellas e a vasoira dos xogos anteriores, ou senón, o que estabades empregando vos, de acordo? Do que se trata é de que o rolo de papel pase por enriba do obstáculo e lle chegue ao noso compañeiro, pero deberemos facelo empregando os pés. Agarramos o rolo de papel higiénico apretando os pés e, dun salto, pasámoslo. Intentémoslo. Moitas grazas pola túa colaboración. Agado que disfrutarades moito practicando os xogos que vos propuxen hoxe.
E xa sabedes, se non vos sai a primeira nin a segunda, non pasa nada. O máis importante é que o intentedes, que practiquedes, pero sobre todo que pasedes un bo rato en familia mentras practicades actividade física. E xa sabedes, a actividade física é a ficar na casa. Bueno, aínda que agora que xa podedes sair un pouquiño afora e está acompañando tanto tempo, aproveitade para facer actividade física ao aire libre.